Os terremotos ou sismos orixínanse ao se fracturaren grandes masas de rochas ou ao se producirem desplazamentos entre as placas litosféricas. A enerxía liberada durante un sismo viaxa en forma de vibracións chamadas ondas sísmicas. O lugar no que se orixina o sismo é o foco sísmico ou hipocentro. Na superficie e sobre a vertical do foco sísmico prodúcese o chamado epicentro. E cal será o instrumento que o rexistra? Pois o sismógrafo, que é o que mide a magnitude dos sismos a través dunhas gráficas denominadas como sismogramas.